Levo xa 9 anos traballando nos Estados Unidos, na Universidade de Princeton, pero son máis dunha xeración, e non só dunha xeración, mesmo dúas, de xente nova que moi formada, moi capacitada, que non está a poder desenrolar as súas capacidades no contexto español ou no contexto galego. Na miña clase de bacharelato en Galicia, eu estudei en Pontevedra, no Instituto Valle Inclán, e da miña clase a maior parte dos amigos daquela estamos todos fora. Hai unha pequena parte deles que quedaron testimonial completamente ou que retornaron, pero a maior parte estamos fora, e non só a xente que fixo unha carreira académica ou unha carreira profesional con base académica forte, mas tamén traballadores de distintos eidos, da enfermería ou mesmo da hostelería. Entón, digamos que é unha cuestión estructural que ten que ver cunha mobilidade socioprofesional dunha xeración que ten que escoller entre quedar nas súas cidades, nos mundos onde eles, nas súas aldeas, nos mundos onde se formaron, sen poder facer nada, sen poder desenvolver as súas moitas capacidades, ou afrontar a experiencia migratoria interna e sobre todo externa despois da crise en busca, digamos, dun traballo, porque é unha migración puramente laboral. No meu caso, síntome un privilexiado no sentido que eu puiden marchar antes da crise en unhas condicións moi boas, digamos que estou nun contexto onde realmente podo desenvolver as miñas capacidades, nunha situación económica, profesional, de recoñecemento privilexiada, nunhas condicións que nunca podería soñar na península. Pero para min hai outra dimensión do meu traballo, que é un traballo que ten que ver coa pedagogía, ten que ver coa investigación, onde eu querería poder facer o impacto no mundo do que eu pertenzo, do que eu procedo, sobre todo despois dun tempo de formación e de coñecer, digamos, a experiencia internacional. E non é un caso individual, digamos, non é unha historia de éxito, porque hai unhas narrativas, ás veces asociadas, digamos, á mobilidade juvenil, que ten que ver co triunfo, co éxito, como o estranxeiro fose unha especie de teatro de operacións onde os galegos temos que triunfar acadando non sei que éxitos. Non é ese o problema é estructural, ten que ver coa xente, evidentemente, das humanidades, ten que ver coa xente da ciencia, coa xente da técnica, e ten que ver coa capacidade de formar xente, que sí que temos, pero non coa capacidade e a vontade política, empresarial e social de, digamos, dar un mundo a nosa xente. Do ano 68, no contexto constitucional, vaise crear un determinado tipo de cultura que despois desenrolará o felipismo nos anos 80. Esta cultura se basa, evidentemente, nun modelo de nación, a España das autonomías, no cual o centralismo é sustituído por unha especie de multiplicación dos centros, e un recoñecemento dunha serie de espacios periféricos, pero non nunha noción de autogoberno, nunha noción de federalismo, non nunha noción de multiculturalidade, era unha especie de reproducción do modelo nacional en escala autonómica, como o chamado da España das autonomías. Tamén, sobre todo, estaba baseado nunha idea de democracia como bipartidismo, nunha idea de reparto simbólico do poder entre unha dereita asociada así, o mellor o imaginario do franquismo, e un proxecto socialdemócrata asociado á modernidade europea capitalista. E fora deses límites non podía ser pensada a realidade. Mesmo se a Constitución tiña espazo para desarrollar proxectos máis utópicos, por exemplo, o famoso artigo 47 que reivindica, digamos, o dereito á vivenda de todos os españois, pero que non foi nunca organizado ou articulado dun xeito xurídico ou político, nun contexto como é o dos anos 2000, de unha crise estructural da sociedade española que, digamos, ameaza a viabilidade das vidas de moitos e moitas que están nel, mesmo da mocidade, dos desahucios, digamos, da inmigración, de todo ese gran espazo da población que está a quedar fora da economía neoliberal no contexto da crise da burbulla. Ese proxecto de dominio simbólico da realidade chamado CT
estoupa por varios sitios, non? E a xente volvese consciente de que detrás, digamos, do sentido común dunha época había unha grande dimensión de cinismo e de violencia. Por exemplo, non? Toda a discusión sobre as conexións entre política e economía, non? Os famosos consellos empresariais nas empresas do IBEX, ou, digamos, a determinación do posible e imposible, non? Porque algunhas cousas, como non parar un desahucio, eran imposibles, e un día son posibles, non? Que tipo, digamos, de representación da realidade un ter que ten para facelas posibles ou non, non? En que sentido, digamos, a cultura mediática obligaba a manter un determinado espacio de discusión e como os fenómenos que van se producir en marcha acelerada discuten eses espazos, non? Guillén Martínez argumenta que o 11M é o primeiro momento de ruptura desta cultura, hai algúns precedentes, pero o 15M vai ser o momento no que a realidade oficial dos medios de comunicación e do seu exército de xornalistas, opinadores, intelectuais orgánicos que dominou os marcos interpretativos da realidade dende a transición, non vai ter a capacidade de dominar a interpretación dun evento que son as acampadas masivas nas prazas e rúas de todo o país, organizadas por cidadáns independentes que son capaces de coorganizar e poñer en funcionamento a través de internet tamén unha cultura alternativa, non? Importante o concepto de CT, un concepto moi difundido, para moita xente significa cousas distintas, non? Pero hai unha articulación académica, hai un intento de pensalo, non? En cambio, o concepto de CTDG está por facer, non? Polo tanto, todo o que diga vai ser totalmente tentativo e mesmo unha provocación coa idea de estimular un pensamento, unha conversa colectiva que tenemos que ter nos próximos meses ou nos próximos anos, non? En que sentido as institucións culturais e políticas no contexto galego, no marco da autonomía, xogaron no sentido dunha articulación do posible, non? Dunha interpretación articulada e estructural da realidade nos últimos anos, en que sentido ou non, nas últimas décadas, en que sentido ou non foi cuestionado nos últimos anos, non? En que consistiría a CTDG? Bueno, se identificamos a CT co felipismo, a CTDG sería o réxime cultural organizado alrededor dese mundo chamado fraguismo, non? O fraguismo como cultura política post-dictatorial, evidentemente autoritaria, vinculado, sí, cun patrimonio, cun xeitos de facer e de pensar ben enraizados na dictadura, pero sucedida, digamos, con posterioridade, non só a dictadura, senón tamén as experiencias transicionais, do mesmo xeito que a CT non responde ás prácticas alternativas xeradas nos anos 70, senón que posterior, a CTDG tampouco se faría cargo, digamos, dos proxectos políticos e sociais sucedidos na Galicia da transición, o Carnaval dos Pisos de Santiago no 79, ou, as loitas civis ecolóxicas nas Encobras, toda unha serie de experiencias e experimentos que van ter lugar entre o ano 73, coas folgas de Ferrol, evidentemente, e que se van prolongar anos durante a segunda metade dos 70 e van colapsar a mediados dos 80. Un elemento simbólico importante que poderíamos empregar para marcar o comezo desa nova cultura post-transicional que vai ser a CTDG podería ser a chegada dos restos de Castelao e o seu enterramento no mausoleo de galegos, no Panteón de Galegos Ilustres, no ano 84, digamos, esa alianza, digamos, da dereita orgánica galega, institucional, herdeira do franquismo, co nacionalismo histórico, co capital simbólico, quero dicir, co capital simbólico do nacionalismo histórico, é consustancial a articulación da CTDG, é dicir, unha cultura onde vai se poder convivir un modelo de país que é fundamentalmente colonial, que vai asumir que a xestión dos recursos naturais vai estar xestionada por multinacionais non galegas, que non vai cuestionar en ningún sentido o reparto da propiedade, os bienes sociais, algo que vai facer posible a presencia da papeleira de Encelnosa en Pontevedra e a súa renovación como ad eternum. Hoxe en día sería impensable sen esa articulación cultural que permite a coexistencia máis ou menos pacífica dunha cultura autoritaria a nivel político e unha cultura nacionalista ou nacional a nivel simbólico. Digamos que o PP asuma como fórmula de representación o galeguismo, o seu compromiso, digamos,
tamén cunha dimensión enxebre, costumista, non, desta articulación, bueno, é pensable iso desde esta perspectiva, non? É a Galicia das festas gastronómicas, é a Galicia do Xacobeo, o Pelegrín, que convive coa especulación urbanística, que convive cun modelo de depredación, un modelo caníbal de xestión do territorio, a destrucción do rural, e no fondo tamén a destrucción das bases culturais desa mesma cultura galega que fetichiza e museifica e institucionaliza vía medios e vía espacios institucionais. Nunca máis é o momento no que a hexemonía cultural do fraguismo entra en crise. Provisionalmente haberá unha recomposición efectiva e activa dese proceso, pero xa non será o mesmo, non? E despois a posibilidade dun goberno bipartito, non en tanto polo que significa ou non significa, senón pola posibilidade dun goberno non fraguista, non? Pola posibilidade dunha existencia non fraguista no espazo autonómico, só se pode comprender coa ruptura cultural, simbólica e moral que nunca máis representa, non? Hai un momento, digamos, de vaciamento do Estado, o Estado non ten a capacidade de se representar como o defensor da vida e da integridade territorial e medioambiental do seu territorio e da súa poboación, non? O Estado, digamos, precisa da súa capacidade de garantir esa vida, esa integridade, como a súa razón de ser. Se o Estado non garante a integridade dos seus súbditos, o Estado non ten ningunha razón para existir. E durante esas semanas, non foi quen, non? Foi o contrario, activáronse uns fluxos impresionantes de solidaridade a nivel horizontal, os famosos voluntarios, os vestidos blancos, e toda, digamos, o imaginario fascinante de nunca máis, de solidaridade, de ecoloxía radical, de protesta política, creativa, todo, digamos, ese mundo tan intenso, quizáis por ser tan intenso, despois non foi quen de articular a súa propia memoria, pero como unha experiencia rupturista que só podemos reencontrar despois nas protestas da guerra de Irak, no contexto das protestas tamén do 2004, despois dos atentados en Madrid, e despois no 15M. Neses distintos momentos de desbordamento, un dase de conta das potencias políticas e cidadáns da xente común cando se autoorganiza pola súa conta. O título do libro é Culpables pola literatura, imaginación política, contracultura na transición española, un estudo que vai dende o ano 68 ata o ano 86. Sae en ACAL, nunha colección nova de historia contemporánea, que tenta de algún xeito facerse cargo de novos xeitos de ollar cara ao pasado, que sexan tamén dirixidos a un público non especificamente académico, mesmo se é un traballo que ten todo o rigor, a disciplina propia da academia, busca unha conversa civil cun público máis grande. O proxecto do libro é explicar como nos anos 70 hai un proxecto alternativo de transición. Ás veces pensamos no mito da transición, dicía que era o único que se podía facer, digo, bueno, non o sabemos, non o saberemos nunca, o que sí que podemos saber é que había un proxecto alternativo onde a democracia non era votar cada 4 anos, senón votar todos os días e non noso facer en común. A idea de que a xente non loitaba por ter o dereito de meter un papeliño nunha urna e votar a uns tipos que non coñece, eso non formaba parte do imaginario da democracia. A democracia era unha redefinición radical e colectiva da vida no seu sentido máis amplio, das relacións cos outros, da moral, da sexualidade, do ocio, do vestir, do pintar, da arte, da música, da literatura, de todo. Unha transformación en profundidade dun mundo que se consideraba asociado ao franquismo. A idea de que a vida tal e como fora definida polo franquismo era limitada, aburrida, violenta, restrictiva. Era preciso un vértigo transformador que alterase dun xeito profunda a estructura cotiá. En ese sentido, había que unir política e cultura, vida cotiá e estructura social, arte e vida, literatura e historia, o privado e o público. A idea, non hai unha frase de época, non queremos transformar
as Cortes, non? Queremos cambiar a vida, non? Esa idea de cambiar a vida é central para entender todas as prácticas transformadoras dunha morea de iniciativas que articulan a sociedade civil dende finais dos anos 60 ata mediados dos anos 80, non? Pensamos, ás veces, asociamos o triunfo electoral do socialismo de Felipe González como o momento da modernización cultural do país. Non é verdade, hai unha década ou menos de iniciativas de todo tipo, revistas, radios independentes, ateneos, colectivos de contrainformación, grupos poéticos, grupos de activistas, sindicatos de mestres, todo tipo, digamos, de forzas de producción de ideas e de reorganizacións de espacios. Hai un verdadeiro laboratorio de formas de vida democráticas que vai a funcionar durante moitos anos. Ao principio van ser grupos pequenos de activistas, despois nos anos 70, despois da morte de Paco, a partir do ano 76 vai ser realmente un proceso proliferante que vai contaminar todo o espacio civil. Simplemente por poñer tres exemplos, non? No contexto de Pontevedra, que é a miña cidade, hai un momento no que unha asociación de mestres organiza a Aula Castelao de Filosofía, que mesmo a día de hoxe está en activo, que foi un dos centros de pensamento crítico máis importantes, non o máis importante na Galicia, digamos, das últimas 3 décadas, unha experiencia, dende logo, que non entra no concepto CTDG, ao contrario, sería a posibilidade de pensar nunha cultura que non fose CTDG, pois houve unha experiencia central que está aínda en activo e que durou décadas, que é herdeira dese mundo, dese contexto transicional. A Asociación pola Defensa da Ría sería, digamos, a organización da resistencia civil, a presencia da papelera de Encelnosa na ría de Pontevedra e todo o que esa papelera significa como modelo de territorio, de ecoloxía, de comunidade, como herdanza profunda do franquismo. Non houve unha transición na crise ecolóxica, non houve unha transición na ecoloxía. A democracia asumiu o mesmo modelo de destrucción urbanística e medioambiental do franquismo. Nese sentido, claro, estas xentes, estes grupos, estas cooperativas, tiñan isto moi claro e tentaban ofrecer un modelo distinto, dende cousas tan básicas como andar en bicicleta ata proxectos tan fascinantes como as enerxías renovables, que hoxe están na boca de todo o mundo, na xenda das grandes empresas internacionais, pero na época eran como toladas de grupos de románticos. Pois no seu proxecto de romanticismo ou de utopía, eses foron os termos que se empregaron tantas veces para intentar desacreditar esas iniciativas, detrás desa utopía o que había era un sentido común máis humano da vida democrática.